Apenas a 2 días do pleno de investidura previsto para este vindeiro venres a 1 do mediodía, na Pobra segue a incerteza de quen ocupará a alcaldía. A última proposta presentada polo BNG, co beneplácito de VIP, de darlle a alcaldía nos Pobras, sempre cando apartase o actual alcalde en función, Xosé Lois Piñeiro, e a número 2 da candidatura, Estefanía Ramos, atopouse co frontal rexeitamento da asamblea desta última formación. Por que temos que renunciar? Por que? Cal é o motivo? De onde lle faltamos ao respeto? Onde hubo deslealdades? Onde hubo incumprimentos de acordos? Onde hubo algo deso? Que é o que fai que noutros concellos, pois moitas veces se chegue a esa situación, non? De enfrentamentos previos, etc. Aquí non hai ninguna desa circunstancia que podamos valorar suficientemente. Dende Nos Pobra pídenlle ao candidato de VIPs que reconsidere a súa postura. Queremos que o pense ben, ten unha oportunidade de participar nun goberno, de pedir áreas, e incluso pois de pedir unha dedicación exclusiva, podemos valorarlo, eso lle ofrecimos, e vir aquí a traballar polo Concello e a traballar polas súas ideas e polos cambios que precisa. O cambio, do que tanto fala, que di que se comprometeu coa xente co cambio, pois o cambio ten que ser a través das políticas e non cambiar de cromos. Eso non pode ser, non pode pretender cambiar a candidatura de outra forza política. Nos Pobra anunciou tamén que iniciará unha rolda de encontros co resto de grupos, incluído o Partido Popular, para tratar de analizar posibles solucións a esta situación, que parece enquistada. Queremos falar co Partido Popular para ver realmente un pouco cal é o seu análise desta situación na que estamos vivindo, porque, bueno, entendemos que eles tamén teñen unha gran molestia con esta persona de VIPs que intenta condicionar todo o que pasa na corporación con un único representante. Nos vamos a ter esa reunión, non é con intención de formalizar ningún pacto, pero sí, bueno, facer un análise do que está pasando e pois analizar posibles solucións a esta situación. De non frutificar as negociacións, cuxas posturas polo que se ve seguen aínda moi afastadas, o Partido Popular, a forza máis votada con 6 edís nas pasadas eleccións, sería o gran beneficiado, accedendo á alcaldía, despois de 8 anos na oposición. Un tripartito desde fuera.